Que tal, bos días. Damos vos conta dos temas tratados no Consello das Mareas desta mañan de sábado. Comeza a miña compañeira Ana Seijas dando conta do aspecto relativo á negociación dos orzamentos xerais do Estado neste momento. Bueno, moi bo día. En relación aos orzamentos xerais do Estado, a posición de Marea en este momento sigue sendo non. Non hai cambios sustantivos. O que hai aberta neste momento é unha negociación co Grupo Parlamentar de Madrid. Estamos en esa fase, o, como digo, sigue sendo non a nosa posición a eses orzamentos, pero ao final desta nova fase de negociación pois se fará unha valoración da nova situación. En segundo lugar, en materia de xago que ten que ver a actualidade de política do noso país, creemos que está marcado por dous temas, concretamente. En primeiro lugar, pola situación dos servicios públicos, singularmente dos servicios sanitarios. A sanidade do noso país está máis enferma que nunca, como consecuencia do maltrato sanitario que nos somete o goberno de Núñez Feijóo. Tuvemos esta semana pleno no Parlamento de Galicia e vemos tanto un presidente da Xunta como un consello de sanidade que son incapaces de responder aos problemas que nestes momentos ten a sociedade galega con relación á súa sanidade pública. Levamos vivindo un decenio continuado tanto de recortes como de privatización dos servizos sanitarios e iso ten unhas consecuencias agora, que é a incapacidade de Núñez Feijóo e do seu goberno de atender as necesidades da poboación a nivel sanitario. Iso tense manifestado en numerosas escenas que nos entendemos que son absolutamente inaceptables nun país avanzado. Situacións de listas de espera absolutamente interminables, colapso dos servicios de urxencia, incapacidade para atender as necesidades dos máis vulnerables, e estamos falando dos nenos e nenas, ca incapacidade de servir mediante un conxunto de profesionais de pediatría as necesidades básicas que temos no conxunto do país. Xa non se trata só de zonas rurais como sucedía no principio. Desde fai prácticamente un ano existe un déficit de pediatría nas cidades en todas as áreas urbanas do noso país. Parecenos absolutamente inaceptable que os máis vulnerables, que son os nenos e nenas, non teñan un servicio sanitario público á altura do que se merece e do que nos merecemos como sociedade avanzada. Isto deu lugar a que os profesionais e as profesionais salisen á rúa e fixesen folgas e manifestacións durante os últimos meses. Non protestaban por eles, protestaban por mellorar unhas condicións laborais, unhas condicións de traballo que lles permitan prestar un mellor servicio, de tal maneira que así as súas protestas son protestas en favor de algo que vai redundar en beneficio de toda a poboación, non deles mesmos, non? E esa é a razón pola que o conxunto da poboación se está volcando sistemáticamente na defensa da propia sanidade pública e das reivindicacións que fan tamén os profesionais. Pedimos unha sanidade pública gratuita, universal, de acceso equitativo en todo o país, e esa é a razón pola que este sábado, este domingo que ven, se convocará unha grande manifestación auspiciada por SOS Sanidade Pública, a que Marea asistirá. Estamos integrados nesa plataforma, estamos volcados nese traballo desde hai semanas. En todas as comarcas do país temos activos grupos de traballo desde Marea que, no conxunto das organizacións sociais que promoven esta movilización, están traballando activamente para que sexa un éxito. Sabemos que será un éxito porque a demanda é real e a problemática é percibida por todo o mundo. Aquí este é un dos poucos ámbitos onde non vale a manipulación do goberno de Núñez Feijóo, porque que todo o mundo en algún momento se encontra enfermo e ten que acudir ao sistema sanitario, ou coñece algún familiar, algún amigo que tivo que operarse e sabe dos padecementos que supoñen someterse neste momento ao sistema sanitario público. Ademais, esta semana denunciamos outra cousa, e é o intento de manipulación por parte do goberno de Feijóo das manifestacións para evitar que estas teñan unha incidencia social, é dicir, para intentar invisibilizálas. Denunciamos esta semana no Pleno, denunciamos como en Marea na sesión de control ao Goberno as numerosas sentencias, algunha delas desta propia semana, da semana pasada, onde se condena reiteradamente a Xunta de Galicia por vulnerar o dereito á folga relacionado non solamente con relación á folga do 8M, que sabedes que deu lugar a, neste momento, xa máis de 5 condenas por diferentes ámbitos onde se estableceron servicios públicos abusivos, servicios mínimos abusivos, sino e especialmente no ámbito sanitario. Das últimas que coñecemos, do personal que estivo en folga nos servicios de urxencias do Hospital Clínico de Ourense, as que están seguindo outras, servicios mínimos abusivos, tamén no 061, no personal do 061 de atención telefónica, que en definitiva o que tratan é de amordazar a poboación para que non se poda queixar dos problemas sanitarios. Esa mesma foi a razón pola que nos abandonamos
unha comisión de investigación no Parlamento de Galicia na que había unha absoluta mordaza e non se podía traer as voces daquelas persoas que eran as que máis tiñan que decir sobre o padecemento que supuña o deterioro na sanidade pública. Quero lembrar que nos abandonamos a Comisión de Sanidade de Investigación porque non se deixou comparecer aos parentes, aos familiares do falecido na estrada no PAC este verao. E iso foi unha discriminación que impuxo Núñez Feijóo e que non existe en relación a outras vítimas, porque non existiu en relación ás vítimas do accidente do Albia, pero sí que existe en relación ás vítimas do PAC de Estrada, porque son as vítimas de Núñez Feijóo, as vítimas do desgoberno, as vítimas da precarización da sanidade e da privatización e dos recortes. Son as vítimas de Núñez Feijóo as que este non quere escoitar no Parlamento. Por esa mesma razón tamén abandonamos esa comisión, porque había un veto a todo aquilo que tiña que ver ca xestión de hepatite C, e por eso non podíamos, como non podíamos escoitar aos que eran as voces dos responsables políticos da adopción desa decisión consistente en deixar de dispensar os medicamentos que existían a disposición no mercado e nas farmacias simplemente por motivos económicos e non por motivos médicos. Esta, polo tanto, é a nivel político e organizativo o que nos está levando o maior número de esforzos durante estes días, estas semanas, de cara ao ese fito que nos pensamos que vai ser o domingo que ven, onde vai haber un grande clamor social en defensa dunha sanidade pública e en contra dos recortes e da privatización. Existe outro aspecto que tratamos tamén nesta mañan do Consello das Mareas, que é con relación á defensa do autogoberno. O disfraz de autonomista quédalle bastante grande ao goberno de Núñez Feijóo. O disfraz de autonomista e de centrista lle quedan a Núñez Feijóo absolutamente inapropiados. Durante un decenio, o decenio negro do goberno albertista, non vimos ninguna sola transferencia para o noso país. Un decenio onde, casualmente, a mirande parte do tempo, no goberno do Estado, gobernou o goberno de Mariano Rajoy, da dereita do Partido Popular. Vimos como, ao longo do que vai de legislatura, desde Marea fixemos hasta tres propostas de transferencias que foron rexeitadas polo Partido Popular. Quero lembrar tres iniciativas presentadas en particular por Marea. A primeira, referida á pesca en aguas interiores. A segunda, referida á adquisición das competencias en materia de tren de cercanías. E unha terceira competencia que tiña que ver ca saúde penitenciaria. Ben, as tres rexeitadas polo Partido Popular. Este Partido Popular que agora se viste de autonomista simplemente para intentar unha apariencia de algo que non é real. Porque nese decenio negro para a autonomía de Galicia e para o autogoberno non vimos nada nese sentido. E máis, temos unha lembranza e ainda estuvemos debatindo esa situación esta mañana no Consello das Mareas, e é que Núñez Feijóo, cando era líder da oposición durante a época do bipartito entre 2005 e 2009, foi o responsable de que en Galicia non houvese un novo estatuto de autonomía para Galicia. Núñez Feijóo evitou que Galicia no seu momento se colocase na cabeceira daquelas comunidades autónomas que tiñan aprobados os que se denominaron estatutos de segunda xeración, aqueles estatutos que contiñan cartas de dereitos sociais que consolidaban e ampliaban dereitos que aínda non eran recoñecidos pola Constitución Española. Ese é o autonomista que se quere vender agora. Pois non, señores, non, señoras, sabemos que Núñez Feijóo non é ese autonomista que nos tratan de vender agora. Sabemos quen é realmente. Esta semana tuvemos, ademais, ocasión de debater co goberno, co vicepresidente da Xunta, con Alfonso Rueda, a negativa... O que nos parece que debe ser a negativa do goberno a parabenizar, debería ser a negativa a parabenizar pactos con forzas políticas que negan o autogoberno de Galicia e que piden a supresión da autonomía. Saben que o Partido Popular chegou en Andalucía a un acordo cunha forza política negacionista do autogoberno, que dixeron, vimos a autonomía para suprimila. Ben, o Partido Popular aplaudiu ese pacto. Pois ben, xa lles quero anunciar que no vindeiro pleno do Parlamento levaremos unha moción onde lle obligaremos ao Partido Popular a posicionarse sobre esta situación. O Partido Popular é realmente autonomista como se trata de vestir agora Núñez Feijóo? Pois se é así, o que debería de facer sería rexeitar pactos con forzas políticas que piden a supresión das autonomías. Ou é que Núñez Feijóo quere suprimir a autonomía de Andalucía e que permanece a autonomía de Galicia? Non sabe acaso que os seus socios de goberno en Andalucía están propugnando a supresión da autonomía galega? É dicir, os seus socios de goberno queren deixar a Núñez Feijóo sin traballo.
Esta situación é absolutamente ridícula e coloca nunha situación dunha grave contradición política ao goberno de Núñez Feijóo que terá que despexar a semana que ven no Parlamento. Non era a única contradición, existen outras derivadas desa promiscuidade que está vivindo nesta relación a tres o Partido Popular coa extrema dereita que empezou por Andalucía e que ameaza con ascenderse polo resto do Estado, que é a relativa defensa dos dereitos fundamentais. E vimos tamén como Alfonso Rueda evitou pronunciarse en contra daquelas forzas políticas negacionistas do machismo. Hai forzas políticas que están negando as políticas de xénero porque entenden que non existe un sistema de dominación patriarcal neste momento na nosa sociedade. Mentras tanto, o groso da sociedade galega e da sociedade española rexeita esta situación. Por que? Porque somos conscientes de que existe un teito de cristal grande das mulleres con relación aos homes na vida social, de que existe unha fenda salarial real, de que as mulleres as matan por ser mulleres e que, polo tanto, fan falta políticas educativas, políticas sociais, políticas económicas e políticas penais tamén, por suposto, que acaben con machismo dunha vez por todas. Ben, pois o Partido Popular se nega a condenar este tipo de políticas e se nega a condenar este tipo de pactos. E iso vai ser algo no que nos estemos volcados nas vindeiras semanas, non solamente no Parlamento, senón tamén a nivel social. Iso é o que estuvemos tratando hoxe no Consello das Mareas, darlle unha dimensión social e unha dimensión política a defensa do autogoberno, nas virtudes que ten, evidentemente, a defensa do autogoberno para o noso país e a defensa tamén no marco autonómico dos dereitos fundamentais e das liberdades públicas, algo ao que ten renunciado reiteradamente o goberno de Núñez Feijóo. Se queren formar alguna cuestión, pois estamos a súa disposición. Moi ben. Non sei se é para comunicar hoxe o que representa os candidatos e que ten visto tamén algún acto clave municipal que representa candidatos moi xuntos e de participar nos que están xa convocados. Sí, desde Marea temos previsto realizar numerosos actos. De efecto, estamos facendo actos localidade por localidade. En algúns casos estamos lanzando as mareas, espacios de traballo municipalista que eclosionaron agora como verdadeiras mareas municipais. Noutros lados, o que estamos lanzando xa é os propios candidatos. Estamos comezando polas vilas pequenas e medianas a medida que as propias vilas o van demandando, porque saben perfectamente que o espacio de marea é un espacio onde no ámbito municipal son as mareas municipalistas as que marcan os tempos, non? Por lo tanto, son elas as que van determinando iso. A semana que ven, sen ir máis lonxe, estaremos no lanzamento da marea en Tui, no lanzamento da marea en Pollo, espacios de traballo de vilas medias nos que estuvemos vertendo unha parte importante dos nosos esforzos. De cara a unha proximidade tamén cas datas electorais, eses feitos se irán concretando tamén na presentación de candidaturas, tanto a nivel local como a nivel comarcal e tamén, desde logo, evidentemente, nas cidades. A semana pasada na rolda xa anticipamos, non, que a finais do mes de febreiro, primeiros de marzo, será ese gran encontro municipalista. Mentres tanto, como decía Luis Villares, o que estamos facendo é eses acordos, non, coas mareas locais, eses convenios de cooperación nos que xa vimos traballando dende o verán, e no lanzamento de esas novas mareas, eses grupos que xa estaban traballando e que están participando tamén dese banco de ideas do que vos falábamos a semana pasada. Ademais desa marea de Tui e dese convenio de colaboración con Pollo, tamén temos a presentación o próximo venres da marea en Aguarda, e bueno, e todas as semanas temos actos deste tipo que tamén irán increchendo nas próximas semanas, como é lógico, porque as mareas locais teñen os seus tempos, e xa no mes de marzo, a primeiros ou a finais de febreiro, tamén un pouco por determinar, precisamente por esas propias dinámicas dos espazos locais, haberá ese gran espazo encontro municipalista. Sí, agora estamos nunha fase de traballo sobre todo de ideas programáticas para posteriormente presentar as candidaturas. Nos pensamos que primeiro son as ideas e logo son as candidaturas que representan esas ideas. E nese sentido xa hai ese avanzo que estamos traballando nunha proposta política de financiamento local.
pensamos que é fundamental, e aparte nun espacio como de Marea, onde para noso municipalismo ten tanta importancia, queremos darlle unha dimensión política e económica a iso. Estamos traballando nunha posición política que presentaremos de aquí a final de mes. Estamos agora mesmo traballando nese proceso, haberá unhas xornadas a final de mes, unha xornada que vostedes estarán invitados, por suposto, para dar conta das conclusións que ali faremos, e a partir de aí extraremos unha posición que nos permita expoñer de que maneira a nosa alternativa política ten un correlativo no económico, no orzamentario, e como queremos que iso seña no ámbito multinivel o ámbito de financiamento local, tanto na dimensión autonómica como na dimensión estatal, as reformas que nos consideramos necesarias para que os concellos teñan os recursos suficientes acorde cos servicios que están prestando. E este outro tema, no que, bueno, pues aproveitando que me pregunta, pues sí que quería incidir, non? A infrafinanciación dos concellos neste momento, como consecuencia, en primeiro lugar, da falta da reforma do financiamento autonómico, e en segundo lugar, por unha falta de execución, en primeiro lugar, daquel xa antigo pacto local, e en segundo lugar, da necesidade de actualización desa propia dinámica de financiamento. A Lei Montoro no ano 2013 non veu acompañada dunha refinanciación dos servicios, e polo tanto iso é algo que está todavía pendente. Temos ademais todavía pendentes ver como se resolve tras a sentencia do Tribunal Constitucional determinados ámbitos que supuxeron aí a merma de ingresos nos concellos en determinados impostos, como era o caso das plusvalías, ou como se pode adaptar tamén as singularidades que ten o IBI nas vilas e nas cidades do noso país. Ben, pois de todo iso é do que estamos falando agora para expoñer unha posición que seña posición de referencia no espacio municipalista de cara ás eleccións deste ano. Que pensa de que catro concelleiros actuais da Marea Atlántica se non vayan ir as listas, e tamén das algunhas presións que hai por parte de Podemos para incluir os seus candidatos nas listas? As dinámicas de cara ao espacio municipal son decisión soberana de cada espacio municipal. En todo caso, a eles les corresponde decidir mediante eleccións primarias quen son as persoas que conformarán unha lista que sabemos que será unha lista gañadora.